Son agendas ¿no? que vienen con dietarios. En este caso yo los pongo en blanco porque son recambiables. Están hechos de material, el material es cuero. Agasallos como a este están a tener gran demanda en no el mercado Donadal, en la plaza de San Marcos. En mi puesto, en concretamente, es mucho los detallitos. Cosas que no se pongan o cosas detallitos recuerdo. Pezas en coiro, cerámica, plata. Hay onde elegir para regalar compras cosas originales que no ves en las tiendas normales y es un poco salirse de lo común o un mesmo darse un capricho voy a ser sí voy a elegir algo para mí para regalarme a mí me gusta que todo sea artesanal y sobre todo hay mucha variedad de precio me parece moi interesante. Belén participa por primeira vez no mercado de Nadal e amosase satisfeita coa experiencia. O que lle interesa a xente, o sea, o feito a mão porque é un valor añadido ao o produto. O non oso están polo menos o colorido e que temos precios de, de... desde 13 euros hasta os 30 euros, entonces teñen aí un gran abanico de posibilidades para, para mercar. Hai moita xente, pero bueno, esperamos que a xa máis para, para tema dos Reyes. Os postos, 11 en total, continuarán abertos ata o día 5 de Xaneiro, a gas o día 1 a Ninovo. Os artesans están facendo boas vendas, o tempo está acompañando, o volumen das actividades vai en aumento, sobre todo agora que xa a poboación miúda pois non ten colexio. Todas as tardes hai un número amplio de nenos e nenas que xa chegan ata aquí. Iso implica que as súas familias, os seus pais e avós pasen polo mercado de Nadal e fagan compras. Polo tanto, o impulso que lle queríamos dar a artesanía e tamén a economía local está sendo bon. Todos os días hai varios pases de maxia como a este e demostracións en vivo dos artesáns. Mi mago favorito é o mago Rafa. El mago Rafa me gusta porque é moi bueno. é es unha baraja moi antigua de hace moitos anos que utilizaban os vaqueros. Un espectáculo para ver en familia no que a entrada non ten máis custe cun sorriso.